Boa tarde. Comenzamos. Señora concelleira de Facenda, adiante. É a única que falta vos. Pero, sí. É a aprobación da conta xeral do ano No, 2000. interveña, por favor, veña. A motivación da urxencia é que así unha vez aprobada ou rexeitada xa se pode colgar na plataforma xeral, entonces xa se pode cumprir co requisito da presentación da conta xeral. Bueno, señor interventor, quere intervir? Adiante. Utiliza o micro, se tan amable. Buenas tardes. Bueno, quería hacer una pequeña exposición de lo que es el contenido de lo que debe aprobar o rechazar el Pleno y con al tratar este asunto de la aprobación de la cuenta general. En primer lugar, hay que tener en cuenta que lo que se trae es la adopción de un acuerdo de naturaleza puramente contable, limitándose a la mera consignación de los ingresos y gastos del municipio durante el ejercicio económico de referencia, de tal forma que el mismo, si bien tiene como sustrato la realización de ingresos y pagos por parte del ayuntamiento, no es en sí mismo considerado el acto administrativo por el que se aprueban los contratos y operaciones que le sirven de base, limitándose a reflejar numérica y contablemente el montante económico de dichas operaciones. Por lo tanto, en relación con una cuestión de naturaleza técnica y puramente contable, la postura del Pleno podrá ser tanto de rechazar la cuenta por no reflejar la realidad de los hechos acaecidos, devolviéndola al presidente para que se efectúen las rectificaciones que procedan, o bien podrá aprobarla en la medida que recoge fielmente el devenir de la gestión económica, pero mencionar al mismo tiempo la exigencia de las responsabilidades que podrían derivarse de las anomalías que se desprendan de la misma, o bien aprobarla simplemente. Lo que no parece admisible en principio es rechazarla sin expresar los fundamentos objetivos de dicho rechazo. Usted tamén? Aquí o que se trata, o primeiro punto é de aprobar ou rexeitar a ausencia. Eso é o primeiro. Maioría sí. A urxencia. Bueno, pois procedemos a votación da urxencia. Votos a favor, unanimidade. Ben, creo que queda exposto. Paso a palabra aos portavoces da oposición, Partido Popular. Pepe, debes ter eso mal, mira como parpadea. Debe ter un fallo aquí. A ver se este vai mellor, sí. Digo que nesta vida todo é cuestión de prioridades e que marca as prioridades en cada caso son os que lle toca gobernar. A tramitación desta conta do ano 17 demostra que levar as contas en tempo, neste caso a conta xeral, non as contas, sino a conta xeral, pois non foi unha prioridade para esta casa. O Consello de Contas tiña que ter recibida a conta xeral antes do 15 de outono, e resulta que aquí comezouse a facer prácticamente despois. A intervención tiña que ter formada a conta xeral o día 1 de xuño, eu sei que probablemente haxa bastante traballo nesta casa, nunca foi de outra maneira, pero en todo caso, intervención, quen dá as ordens para priorizar as cousas de intervención, sin dúbida, é o goberno local. Por lo tanto, o feito de que o interventor se incorporara aínda ao longo do ano pasado, é certo que non estuvo desde o principio do exercicio, pero incorporouse o 14 de abril do ano 2018, e, polo tanto, se non tuvera outras prioridades, porque o goberno non lle se encargara, pois seguro que lle daba tempo de tela non tan tarde. Despois, ainda por riba, presenta na tarde, non cumplindo ca normativa que hai sobre a mesma de darnos a oposición
en tempo e forma a documentación, e ainda por riba despois temos que escoitar nos medios de comunicación que o PP se opón que por culpa do PP non está aprobada a conta xeral cando quen non fixo os deberes a tempo foi o Goberno. Iso resulta cando menos curioso e, sobre todo, resulta sospeitoso que a nós nos caiga botar a culpa de que se isto vai retrasado que foi porque o Partido Popular non quixo aprobala antes. Ben, nós sabemos que é un documento técnico, deso non hai ninguna dúbida. O feito de que sexa un documento técnico que non poñemos en cuestión non lle botamos culpa, pero non lle botamos culpa que este mal feita, que probablemente non nos dou tempo polo miúdo a poder revisala, porque é un documento moi extenso e, por lo tanto, eso lóxicamente ten que facer un especialista e nós non o somos, por lo tanto, creemos que o interventor ten capacidade sobrada para preparala ben e non dubidamos da conta en sí. O que sí queda claro é que a conta xeral é a prova oficial dunha xestión moi deficiente por parte do goberno local, porque preocupan especialmente, en canto que analizas solamente por encima, preocupa especialmente dous aspectos. Un, dos 6 millóns do plan DUSE, que hai para todo o programa, 1,02 estaban nos orzamentos do ano 17 e gastáronse solo 6.954 euros no ano 2017. Dun millón que había que gastar, gastáronse 6.900 euros, 6.954 exactamente. Todos os investimentos previstos no DUSI para o ano 17, obviamente, pasaron a remanentes ou pasarían executándose 0 euros no que toca a capítulo de inversións. Por lo tanto, eso deixo claramente ver a conta xeral do 17. E, en segundo lugar, observamos que das adxudicacións, contratos menores e adxudicacións directas, o que se conoce vulgarmente como adxudicacións a dedo, elevouse o 35% do total anual, é dicir, de 7.993.568 adxudicáronse por este método de contrato menor e adxudicación directa 2.769.000. Iso significa un 35%, por tanto, incrementouse sobre anos anteriores. Por citar un exemplo, en servicios o 59% foi dado desa maneira ata sumar 1.029.000 euros. Despois, por eso, veñen un montón de numerosos reparos informativos por culpa de que, como non ten instalado este goberno, non fai as cousas como é debido, pois por eso sufre ese tipo de reparos que despois teñen que ir ao pleno e todos os plenos estamos vendo a cantidade de cousas que veñen precisamente por non ter un contrato, porque cando se elimina, cando se fai unha factura, pois obviamente se non ten onde encaixala, por eso se lle pon ese reparo. Eu creo que é o que levamos denunciado, ese é o que reflexa a conta do 17, e a demostración do que levamos dito desde a oposición, especialmente desde o meu partido, a incapacidade para gobernar, porque os veciños de Lalín, ao fin e ao cabo, deben estar rexidos ou representados por quen legalmente lles corresponde, que neste caso son vostedes, pero que non é certo, o que non é menor certo, é que cada vez que analizas un documento técnico é onde se lleven as costuras, onde se ven que subvencións, que algunhas subvencións xa nin se pediron, outras xa non é que non se pediran, é que se perderon directamente, obras e programas con orzamentos que levan tempo e tempo sin executar, por exemplo, o mesmo dos parques, que é do plan, os parques onde está o parque canino, onde está o parque, 3 parques que van nese proxecto, que son do plan Concellos do ano 16, e que se está executando agora, probablemente xa incumplindo algún que outro plazo, case seguro, e se non está incumplindo algún outro plazo, estará a punto de incumplirse, porque se é do plan do ano 16 xa me dirá, e, desde logo, cunha importante falta de transparencia do que se lle enchía a boca de falar. Obviamente, cun orzamento prorrogado do ano 17, estando no 19, dificilmente se poden facer ben as cousas. Este goberno que presume de ser especialista en tratar moi ben o económico, non sei como o documento máis importante que ten un concello para traballar sobre el, como é
o orzamento, como se pode levar 2 anos prorrogando. O ano pasado, o 18, prorrogouse o 17, e o 19 vai se prorrogar o 17. Iso é auténticamente infumable. As disculpas que poñen, non sei cales son, pero a lo largo de varios plenos se nos dixo que se habían dado as órdenes oportunas para facer o orzamento do 19, pasou o prazo, digamos, o que debía ser o legalmente establecido para que entrara en vigor o 1 de xaneiro e nin siquiera o documento veo a pleno. Tampouco nos vale o que din de que bueno, é que no pleno non temos maioría. Oiga, pero no pleno non teñemos maioría, xa non o tiñades no ano 17, cunha moción de confianza aprobas un orzamento, cásate lo feito. Vaya rematando, por favor. Traese o orzamento a pleno, e se o pleno rechaza ou rexeita, porque ao mellor tamén non podían pactar connosco, que non sería a primeira vez que pactan cousas connosco, e se non chegamos a acordo, sometes a unha moción de confianza e queda o pleno, e queda o orzamento aprobado. Por lo tanto, se non teñen orzamento a estas alturas da película, 2 anos prorrogando é por culpa exclusivamente de ustedes. Estes son os datos dos que seguro que non nos queren falar, pero así como a conta non é cuestión de estar de acordo con ela porque é un mero debate técnico, nos vamos a abster para que o interventor non teña ningún tipo de problema, tamén porque consideramos que non queremos que o goberno teña unha vez máis a disculpa sempre peregrina e utilizada de que se non funcionan mellor é por culpa da oposición. Se non funcionan mellor é porque non traen aquí as cousas en tempo e forma. Gracias. Non ha escrito, se quer dicir algo? Evidentemente, o primordial para min é que sempre me pon o señor alcalde como o culpable da desfeita deste concello, e hoxe vemos aquí que o culpable da desfeita deste concello non é nada máis e nada menos que aquela persoa que non é capaz de executar o presuposto. Non é capaz de executar o presuposto, non é capaz ni siquiera de executar os contratos menores postos a dedo a amigos, que iso xa é peligroso tamén. É moi peligroso desfacer o concello a base de contratos menores, contratos que teñen unha dubidosa legalidade. Mirade, na xesta non sodes capaces de contratar as 15.000 euros, dades un premio al día singular, no cual se non nos queremos meter porque xa sabemos que as regulacións dos premios que se dan neste concello son de dubidosa tamén asentamento no que serían as bases establecidas neste concello. Vostedes facedes todo a golpe de improvisación e despois ainda tedes a cara dura de botarme a culpa a min. Queda demostrado en días como hoxe que a culpa é vosa. Eu non me meto casi en nada, sempre busquei consenso para intentar aprobar o presuposto, tendín a man, non xudicialicei a vida política, busquei sempre o diálogo, sempre puxen por diante a palabra diálogo. Sodes o exemplo, isto é o exemplo do que é o desgoberno, retrasos, non cumplir acordos plenarios, e despois tedes acordos plenarios, non dades executado os cartos que tedes, sobran, nos remanentes ainda queredes vacilar a oposición. Vostede é o culpable, eu non lle teño culpa desto, ten o presuposto sin aprobar, non aprobará tampouco para ahora, nunca buscou consenso. O que decía o señor Crespo, di que non ten a maioría plenaria, pero podería buscala, podería buscala facilmente. Sin máis, decirlle que eu vou votar en contra, porque ante un alcalde que me quere ningunear e que quere poñerme de cara á opinión pública como o culpable desta xestión nefasta económica, vostede non sabe xestionar os cartos dos veciños, nin quere aprender. Polo tanto, eu que non tiven a oportunidade de poder xestionalos e que sempre se dixo que o meu problema era con intervención, cando os problemas con intervención tenos ustedes bastante importantes, bastante moitos máis importantes dos que puiden ter eu. Recorda vostede cando pedía a miña dimisión por problemas con intervención, con que? Con 1.800 euros que estaba xestionando, que eran os que quedaban do presuposto do PP. Vostede ten un problema moi grande, ten un problema ca xestión do Concello, non sabe xestionar os cartos do Concello, empece por pedir perdón, pedir disculpas, e este é o meu voto de castigo. O meu voto de castigo para usted significa un non,
porque non podo ser eu o culpable da xestión do goberno. Bueno, gracias. Decir dous cousas antes de proceder á votación. Primeiro, o concelleiro non ha escrito, sen dúbida, este goberno de cuatripartito, estaríamos ávidos de que alguén dos seus coñecementos económicos nos guiase pola senda do crecimento en este pobo. Dito iso, non lle digo nada máis porque a súa opinión é absolutamente irrelevante do punto de vista da ciudadanía. É vostede igual ao conxunto vacío. E, señores do Partido Popular, respetando que aprecian que é un documento técnico e entendendo que en pre-campaña, lóxicamente, cada un arrima as coas súa sardiña e que teñen que intentar vender o peixe que poñen encima da mesa, os meus respetos e decirlles tamén e lembrarlles que, ainda coxe que son 9, normalmente son 10, e que digan que non teñen tempo suficiente entre 10 para estudiar a fondo un documento técnico é cando menos preocupante de cara ao futuro. Pero cada un coa súa capacidade e a súa responsabilidade. Procedemos á votación. Votos a favor, Grupo de Goberno. Votos en contra, ningún. Perdón? Dixo vostede que non tiveran tempo. Eu remito máis súas palabras. Neste pleno non hai doble turno de intervención. Non, é só así, por eso. Porque se dá a ti a gana. Señor secretario, neste pleno hai doble turno de intervención ou é como sempre? Porque lle dá a gana ao señor... Se queren, non teño ningún problema en darlle. Porque me dá a gana, porque me dá a gana... Teñen un doble turno. Eu non turno. sei como está o regulamento, se temos dereito a intervir ou non. Señor Cruz, falo eu. Se queren un segundo turno non teño ningún tipo de problema, de acordo? Nada. Votos a... Pois veña, adiante. Sí, dicía que vamos a ver, eu digo que nós non vamos dibullar un documento técnico, que é distinto, non vamos dibullar un documento técnico para discutir co interventor. Eu que discuto é que o interventor, como interventor que é, ten que facer o que lle ordene o grupo de goberno dentro da norma. E o grupo de goberno doulle prioridade a que o interventor estuvera ocupado noutras cousas e non facendo a conta xeral. Así de sencillo. Por lo tanto, o que quero dicir non é que o documento non tuveramos tempo para velo. Digo que o documento a nivel técnico nós non vamos ver as tripas porque supoñemos que está ben. Bueno, supoñemos que está ben técnicamente, pero políticamente quero facerlle a crítica, primeiro que se adivina que obviamente hai unhas eivas grandísimas na execución do orzamento, e iso realmente é preocupante, porque que ustedes meteran no ano 17 1.020.000 euros para o DUSI e que executaran 6.000 euros, pois é preocupante, e logo é preocupante que os contratos digitales que aumentaran considerablemente, punto, nada máis, é o único que dixen. Queda clara a aclaración que fixo, pero dixo o que dixo. Señor Cruz, se quere dicir algo máis? Hombre, obviamente non valen as excusas, non vale ahora en un minuto... Perdón, señor Cruz, eu sei que ten unha limitada capacidade de entendemento político, pero eu non me excusei de nada, que lle quede claro. A miña limitada capacidade de entendemento político está aumentada pola súa insensatez e pola súa intención de querer sempre interrumpir e de querer sempre estar dinamitando pontes de diálogo. Polo tanto, o que primeiro que ten que facer é deixarme falar, e o primeiro que ten que facer é contratar o profesorado do conservatorio. Vostede é un sectario politicamente, nunca quixo negociar conmigo. Vostede ven aquí a intentar poñer nervioso a un contrincante político para que os seus argumentos non poidan ser... Quere falar algo do tema? Para que os seus argumentos non poidan ser enlazados. Mire, o primeiro que ten que facer vostede é tratar de aprobar o presuposto. E despois de aprobar o presuposto, sexa como sexa, que a súa moción de confianza, porque eu dubido de que vostede hoxe en día, se intentar aprobar o presuposto, tivera a confianza de todos os seus compañeiros, deses compañeiros que presume vostede, que di que revalidaría este cuatripartito. Eu creo que habería xente do cuatripartito que, se vostede se arriesgara a unha moción de confianza, probablemente non votara a favor da súa moción de confianza. Polo tanto, reto, xa que vostede é tan valiente para interrumpirme, eu reto a vostede a que aprobe o presuposto novo baixo unha moción de confianza. Non vai a ser que algún dos seus concelleiros non queiran ser cómplices das súas actitudes dictatoriais e das súas actitudes que están na línea moi cercana e moi preto de presuntas ilegalidades. Polo tanto, toda aquela persoa que mantivera a vostede no cargo neste momento estaría votando a favor de un alcalde que pode estar inhabilitado próximamente.
polo cal deberían cada un dos concelleiros que estén sentados nesta mesa de goberno, valorar moi polo miúdo se vostede debe continuar na alcaldía ou non. A ver se vai ser un xuiz quen a vostede o teña que quitar da carreira política. Eu xa lle digo que a min ningún xuiz me vai inhabilitar polo feito hasta día de hoxe, pero hai unha dúda moi grande, hai unha sombra moi grande de se vostede, isto ten moito que ver, porque un contrato menor, como que estamos falando esta semana, cunha dubidosa legalidade, é unha xestión que merece un voto, desde logo, contrario pola miña parte. Sobre todo, quero dicirlle que se vostede considera que o fixo mellor que Crespo nos últimos 4 anos, e que o diga aquí, porque eu critiquei a Crespo, axudeille a vostede a sentar a Crespo na oposición, e vostede agora ten que demostrar se fixo algo mellor ou algo peor. Vostede chegou aquí para decir que nunca repetiría error do pasado, vostede chegou aquí para decir que o caciquismo se acabara en Lalín, e eu dígolle que o caciquismo está máis asentado que nunca no Concello de Lalín. Moitas gracias. Señor concelleiro. Eu voulle contestar que, primeiro, non perdo un segundo con vostede porque é un cadáver político, punto 1, entón para o que queda pois tampouco vamos a perder moito tempo. Señores do Partido Popular, vostedes nas cidades sen dúbida teñen como referencia o mellor o Concello de Ourense que ten os orzamentos do 2014. Non digo que non, cada un co seu. Procedemos á votación. Votos a favor da conta, votos en contra, abstención, Grupo Popular. Moitas gracias a todos.